O Partido Socialista comprometeuse a impulsar un centro integral para a atención ás persoas maiores en Rianxo. Así o transmitiron o candidato á alcaldía Óscar Rial e o secretario de organización do PSDG, José Manuel Laje, os membros da plataforma polo centro de día, cos que mantiveron un encontro a pasada tarde. Estas novas instalacións previstas na parcela anexa ao IES Félix Muriel contarían cun módulo para residencia, un área terapéutica e unha terceira parte destinada a uso social. Un proxecto ambicioso, un proxecto de futuro e non queremos só cubrir o ámbito residencial, sino que estamos falando, como ben decimos, dun centro de ocupación integral. Un espacio que alberga o ámbito residencial, que teña un espacio designado a traballo terapéutico e unha parte social, onde os nosos maiores poidan facer a súa vida, desempeñar as súas actividades, que lle permita ás familias un espacio de conciliación, que lle permita respiro familiar, e ao final eso repercuta na vida dos rianxeiros e das rianxeiras. Como dixemos, é un proxecto ambicioso que leva asociado o desenvolvemento dun programa de aprendizaxe e servicio que faga unha conexión interxeneracional, e para isto este enclave é perfecto, dada a ubicación dos centros educativos, e permita facer ese envellecemento activo do que tanto vimos falando. A este respecto, o secretario de Organización destacou a importancia de impulsar este proxecto que reúne as señas de identidade socialista, como son a protección social e a preocupación polos maiores. Hoxe estivemos vendo o proxecto que ten Óscar Rial como futuro alcalde de Rianxo para impulsar un centro integral para as persoas maiores, un centro importante pensando naquelas persoas que son básicas na vida de todos e de todas. As persoas maiores derono todo na súa vida e merecen un lugar digno, onde poidan desenvolver as súas actividades, onde poidan tamén ter os seus coidados, e desde logo esta é unha seña de identidade do Partido Socialista.